Con Alex... Que pereza dame este rapaz. Non o miro, non lle falo, e a min tampouco. Quero dicir, estamos cómodos. Penso que porque non nos necesitamos. Pero chega a gala e me falas. Outra vez, oi que cansino, Pediñe explicacións pola de puñalada trapeira. A súa resposta, obviamente, non foi amigable, de feito foi intimidante. El non entende coa muller que está tratando. E a min non me achanta, Alex. Pero ni isto. Houve un comentario que sí que lle fixen que arrepentíme ao momento porque eu quéntome tamén. E lle dixen, entendo por que estás sola. Se a vida nos volve a xuntar, penso que seremos profesionales para afrontar a situación e se hasta ahora, en tema personal, non entres, porque non che deixo. Eu teño o pensamento de que non é interesada, eu sigo pensando, en plan, dese barco non me va a baixar nadie, porque ao final eu entendo que hai que facer unha rede de contactos, por decirlo de certo modo. Dende a casa tamén se percibe, porque xa me dixeron certas persoas, entón non son eu a única persona, o único que está loco. Que non nos interesa a ningún dos dous reconducir unha situación con unha persoa que non che aporta nada na vida. Pola miña parte, non hai problema. Pola súa, non quere haber comunicación, a min non me vai quitar o sono. Eu veño para aquí e teño 10 compañeros máis. Moitas veces na vida, puxen a outra meixela. E sei que non compensa, quer dicir, ti se me das unha, eu a por outra non volvo.